correspóndeme falar do impacto das políticas europeas no agro e este é un momento oportuno, especialmente oportuno para referirnos ao tema, porque esta mesma semana vén de aprobarse en Madrid a forma en que se vai aplicar a seguinte reforma da política agraria común no período 2014-2020. De todos modos, non me vou centrar neste acontecemento a curto prazo, neste acontecemento inmediato, senón que pretendo, sendo disciplinado no tempo, aportar unhas consideracións máis globais e, se me dá tempo final, concretar iso ou ilustrar iso co que sucedeu nesta última reforma da PAC. Como non utilizo nin PowerPoint nin nada, anuncio-vos que as notas que preparei organicei nas en tres apartados. Primeiro, un breve balance do que foi a dinámica do sector agrario e medio rural galego desde a integración europea, a realidade actual, 4 ou 5 pinceladas. Segundo, o panorama das políticas que inciden no sector e que papel xoga aí a política europea, a política agraria común. E finalmente, a breve referencia á última reforma da política agraria común. Ben, o balance de case 30 anos de integración europea e das políticas que se aplicaron neste período pola Unión Europea, pero tamén polo Estado e pola propia comunidade autónoma, eu creo que poden resumirse nos 5 grandes problemas que hoxe definen a realidade do noso medio rural, do sector agrario como sector productivo e do medio rural como territorio. Menciono si con un par de datos ilustrativos en algún caso. En primeiro lugar, decía, 5 problemas. En primeiro lugar, o problema demográfico. Resultado de que desde a integración europea o número de agricultores reduciuse nun 85%. Se queda un sexto das persoas que traballaban no agro hai menos de 30 anos. E ademais, iso acompañouse dunha escasa xeración de emprego noutras actividades no medio rural. O resultado é que hoxe temos unha crecente escasez de mão de obra moza e un problema de relevo xeracional nas explotacións, e máis grave, temos un problema de despoboamento prácticamente xeralizado na maior parte das comarcas rurais. Segundo lugar, o problema da terra. O problema da terra acentúouse neste período como problema estrutural básico do agro galego, producto de que no mesmo período desapareceron os 2/3 das explotacións agrarias que había, ou se queda a terceira parte da que había no ano 86, e máis grave ainda é que iso acompañouse non do redimensionamento das que ficaba en actividade, senón dun retroceso do que podíamos chamar a fronteira agraria. A actividade agraria foi se replegando sobre unha parte cada vez máis pequena do noso territorio. Resultado, hoxe só se utiliza en Galicia para cultivos e pastos a quinta parte do territorio, mentres que hai unha superficie maior de terras abandonadas. E o producto diso é que, aínda que quede só 1/3 das explotacións que había no ano 86, as que siguen actividades siguen tendo unha base territorial limitada, que é a principal hipoteca da súa viabilidade económica. Terceiro lugar, o problema de rendas. O problema de rendas é que, fruto diso, non me podo parar a argumentar cada unha das cousas, a pesar de que hoxe queda a sexta parte dos agricultores, a renda media dos que siguen actividades sigue sendo comparativamente baixa. Que é o que influía aí? Un problema de dimensión económica das súas unidades productivas, pero agravado por 2 factores adicionais, cada vez máis importantes. O deterioro continuo das relacións de precios, moi acentuado pola liberalización dos mercados na Unión Europea, e a escasa medida na que o agro galego se ven beneficiando dos pagamentos directos da política agraria común. Dou-vos só un par de dados, porque non todo mundo ten que estar relacionado con esta temática. Galiza ven recibindo nos últimos anos ao redor do 3% das axudas directas da PAC que chegan ao Estado. 3%. Mentres que supoñemos ou aportamos ao redor do 6% da producción agraria do Estado, e en Galicia está entre 8 e 9% das explotacións e da mão de obra agraria. Por tanto, o volume das axudas directas é entre a metade e a terceira parte do que correspondería ao peso productivo do sector, sin ningún tipo de tratamento prioritario. A iso unese, ademais, dentro do problema de rendas, que a liberalización dos mercados nos anos máis recentes está levando unha volatilidade cada vez maior dos precios e, en consecuencia, unha estabilidade cada vez maior dos ingresos dos productores. Non é só que teñan unha renda baixa, senón que non saben se para o ano seguinte poderán ter dinheiro para investir ou non terán prácticamente nin para sobreviver. Acabo xa con este breve diagnóstico inicial. Os 2 últimos problemas son o problema agroindustrial, a extrema debilidade da nosa industria transformadora,
que de novo ilustro cun dado. En Galicia, por cada euro de producción agraria, a industria transformadora engade medio euro. No Estado español, un euro, a media da Unión Europea, 1,3. Por tanto, é unha cadea productiva que prácticamente está centrada en exclusiva na producción de materias primas. E, finalmente, o último problema, deixei para o final o problema que, ao meu entender, é máis grave e que é o resultante de todos os anteriores. E é, como podíamos chamar, o problema dos mercados, o problema do autoabastecemento. O resultado final de todo iso é que nas décadas recentes Galiza é deficitaria en produtos agroalimentarios. Non é que teñamos comprar fora café ou cacao, é que o que vendemos fora é menos do que compramos fora. O noso complexo agroalimentar non permite nin cubrir as necesidades da poboación galega. Ben, que políticas nos levaron a iso? Simplificando as políticas que inciden no sector agrario e o medio rural galego nas décadas recentes son o resultado das decisións adoptadas a 4 niveis. O nivel mundial, a través da Organización Mundial do Comercio, o europeo, a través da Política Agraria Común, o estatal e o galego, a través da marxe de actuación que teñen as institucións autonómicas. Se facemos un breve panorama do papel de cada un dos niveis, eu resumiría en que, primeiro, o nivel central, o de maior relevancia europeo, no ámbito agrario, o que dixen antes é aplicable a cualquier política, o que varía según de que ámbito falemos é o peso que ten cada un deses 4 niveis. No ámbito agrario, o nivel central é o europeo a través da política agraria común. E esta política agraria común veo establecendo un marco desfavorable para o noso agro, especialmente en dous aspectos, dificultando o desenvolvemento do potencial productivo nas ramas en que temos ventaxas comparativas e ao mesmo tempo, iso parece o máis relevante, pero ao mesmo tempo tamén cun tratamento discriminatorio nos pagamentos directos aos productores que ilustraban claramente os datos de antes. Non obstante, sendo iso certo, o contexto desfavorable que veu vivindo o noso agro derivase en gran medida das tendencias nos mercados mundiais alimentadas pola desregulación dos mercados mundiais de produtos agrarios. E esas tendencias seguirían nos afectando mesmo fora da Unión Europea. E a mellor forma de que encontro para ilustrálo é as dificultades que están tendo nos últimos anos gobernos de esquerda de América Latina para reorientar as súas políticas agrarias e rurais. Estou pensando os casos que coñece directamente de Brasil ou de Ecuador. Por tanto, temos un problema con a Unión Europea, temos un problema, digamos, no contexto que está por riba da Unión Europea e do que ela participa. Pero, ademais, boa parte dos problemas do agro galego nas tres últimas décadas teñen a súa orixe principal non no deseño da PAC con sede esta desfavorable, senón na forma concreta en que esta veu sendo aplicada polo Estado español. O noso problema no ámbito agrario, en moitos casos, o principal non é a Unión Europea con ser un problema, senón que o Estado. Ainda que casi non teño tempo, para que non quede todo tan abstracto, vou ilustrar cunha política de gran impacto no agro galego, que foi o sistema de cuotas lácteas. O primeiro problema que tivemos é que a nosa integración na Unión Europea coincide case no tempo, ano 86, coa instauración dun sistema de limitación da producción a nivel europeo que era o sistema de cuotas no ano 84. Ahora ben, en sí mesma, unha contingentación da producción a nivel europeo non tiña que ser necesariamente mala e, logo, non era o peor dos escenarios para o sector lácteo galego. O noso problema, donde se derivou principalmente da forma en que foi aplicado iso polo Estado? En dous aspectos. O Estado español, no momento da adhesión, acepta aplicar o sistema de cuotas desde o momento 1, e aceptando un volume de cuota igual á producción que había naquele momento, que implicaba aceptar, digamos, conxelar totalmente a producción, e alguén pode preguntar se era posible outra cousa. Si, Portugal entrou ao mesmo tempo e negociou unha moratoria na aplicación das cuotas até o ano 92. É a prova empírica de que era posible outro tipo de negociación. Pero a maiores desta decisión inicial, a hora de xestionar o sistema, o Estado español optou por un mercado libre de cuotas, pero só dentro de cada comunidade autónoma. Ti, para facerte con máis cuota, tiñas que desembolsar dinheiro, e a mes só podías, se era entre comunidades autónomas, con moitas restriccións. Por certo, neste caso non funcionaba a famosa unidade de mercado que preocupa a moitos,
sino que había fronteiras para que os gandeiros galegos puderan adquirir con facilidade cuota de outros territorios. Que efectos tuveron esas decisións do Estado? Dificultar enormemente o desenvolvemento do noso potencial productivo e obrigar a que aqueles gandeiros que quixeron expandir a súa producción tuveran que realizar fortísimos investimentos acumulando unha débeda que arrastran na actualidade. Neses dous aspectos eran posible outra negociación. No Tratado de Adhesión, Portugal demostra. En ir en vez a un mercado libre, un sistema administrado públicamente, demostra o que veu facendo Francia, que é un sistema de cuotas. E os resultados, os efectos terían sido totalmente distintos. Finalmente, decía Catro Nibis, que é do que temos máis próximo a nós, que as institucións autonómicas, Xunta e o Parlamento Galego. Con moitas limitacións, pero a Xunta, Xunta de Galicia e o Parlamento Galego teñen unha certa marxe para configurar políticas propias. Unha marxe que é escasa e casi nula na regulación dos mercados, pero é moi importante no que son políticas de estructuras agrarias e desenvolvemento rural, ao menos se exercen as competencias. Nese sentido, un problema adicional no caso galego é que as políticas aplicadas polo goberno de Galicia durante a maior parte da súa existencia contribuíron non a atenuar o impacto das políticas de nivel superior, sen moitos casos a acentuálo. A maior parte das veces foi por omisión, por non exercer as competencias para poñer en marcha políticas adecuadas á necesidade do país. Pero mesmo hai exemplo de contribuir a iso por acción. Ilustro só cun exemplo, podría poñer moitos. Nada obrigaba da normativa europea a que a Xunta de Galicia dedicara cuantiosos fondos públicos, como fixe entre o ano 92 e o ano 2005, a financiar a forestación de terras agrarias e o abandono da actividade agraria. Nada obrigaba. De feito, outros territorios fixeron cousas totalmente distintas con eses fondos. Que era posible facer outras cousas, eu creo que o demostran moitas das políticas postas en marcha polo BNG desde a Consellería do Medio Rural no período 2005-2009, pero non me vou estender nisto, porque podría sonar a un certo exercicio de narcisismo e tampouco estou tan necesitado. Só poñerei un exemplo dentro desas políticas que no mesmo marco institucional se puseron en marcha, un exemplo que pode parecer moi técnico, pero que, en cambio, para min é a mellor ilustración pedagóxica do que o exercicio real da capacidade de decisión ou da soberanía. Boa parte das novas políticas que se puseron en marcha neses anos foron financiadas cun programa con fondos europeos, Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia. E un dirá, como cun programa de fondos europeos se financiaban políticas que rompían con moitas das tendencias que viñan da Unión Europea? Porque este foi o primeiro e até agora o único programa con fondos europeos na historia do noso país decidido e xestionado o 100% polo goberno galego. Debe de saber, por exemplo, que os programas do Fondo de Desenvolvemento Regional, do Fondo Social Europeo, en a que se chaman Programa de Galicia, o 60% dos fondos son xestionados polo Estado, pola Administración Central. É o Ministerio correspondente quen decide a que se dedica e a que non se dedica. Ben, vou concluindo xa. Sobre, de todo isto eu extraería dúas conclusións. Primeiro, que a transformación das políticas aplicadas no agro galego exixe contar con alternativas non só a nivel europeo, senón para os 4 niveis de decisión que afectan o sector. E a segunda conclusión é que as alternativas a medio e longo prazo, na miña modesta opinión, deben combinarse coa capacidade para construir propostas a curto prazo que enchan de contido e desborden o marco institucional vixente. A mellor forma de ir máis alá é, primeiro, que desborde, igual que un vaso de agua, que desborde, digamos, de a onde quere chegar. Sobre a última reforma da PAC, como dixen, son dous minutos sobre a última reforma da PAC, só direi que é unha clara ilustración dunhas decisións desfavorables a nivel europeo que se agravan notabelmente coas decisións a nivel español, non só coa conformidade, senón coa aplauso entusiasta dos representantes do goberno galego. De forma, e poño só dous exemplos. Na política agraria común hai tres componentes: regulación de mercados, pagamentos directos a productores e política de desenvolvemento rural. O primeiro, regulación de mercados, ven basicamente e casi exclusivamente decisións a nivel europeo. E aí é a parte máis negativa das decisións a nivel europeo, ou a decisión de seguir avanzando na liberalización dos mercados agrarios, onde, entre outras cousas, se inclui a desaparición do sistema de cuotas lácteas. Pero en axudas directas e en desenvolvemento rural, sin que o marco a nivel europeo fora favorable para nós, había moitísima marxen para melloralo de forma sustancial. En pagamentos directos,
que era posible, dentro do marco a nivel europeo, redistribuir de forma significativa as axudas, de tal modo que se fora a unha distribución máis equitativa social e territorialmente, demostra o modelo que acaba de aprobar o goberno francés, que vai primar as primeiras hectáreas e vai, ten un plan moi ambicioso que xa presentou públicamente para redistribuir axudas do cereal ás produccións gandeiras. Cun razonamento moi simple, para que quere seguir pagando tanta axuda aos de cereal se os prezos no mercado mundial están disparados? Xa obteñen moitos ingresos por esa vía. Frente a iso, cal foi a decisión no que os pagamentos directos a nivel español? O statu quo. E que dixo a representación do goberno galego? Encantada, porque se lee desa nota de prensa da última semana, o que dixe, gran éxito, mantemos o que tiñamos. É dicir, o que tiñamos era a mitade do que corresponde ao noso peso productivo. E no que respecto ao desenvolvemento rural, e agora sí que xa acabo, no que respecto ao desenvolvemento rural, hai dous aspectos das decisións que se acaban de tomar que supoñen un enorme retroceso. Primeiro, hai unha reducción sustancial dos fondos, alrededor do 20%, 300 millóns de euros menos, sobre todo porque o Estado vai aportar menos. E máis grave ainda, iso acompáñase dunha recentralización da política de desenvolvemento rural. Os programas a nivel autonómico vanse acompañar dun programa a nivel estatal e, sobre todo, vai ser a normativa do Estado a que fixe con moito detalle o que poden meter ou non nas comunidades autónomas. Frente a iso, a actitude que mantivo a Xunta de Galicia, xa digo, non foi só de conformidade, senón foi de entusiasmo. Acompañado iso de maniobras de distracción, entre as cais non me resisto a leervos unha, porque encontrei nunha nota de prensa que sacou a Consellería, despois de dicir o ben que fora todo, intentaba dicir que ímolo facer de maravilla frente ao que fixeran outros. E eu creo que fixe un chiste malo, e como eu tampouco son un gran humorista, remítome ás autoridades na materia. Leo textualmente un párrafo breve. Tamén destacou a conselleira o seu convencemento de que Galicia acertará a hora de diseñar un novo plan de desenvolvemento rural que impulsa a actividade productiva do rural. Esa fase do anterior programa de desenvolvemento rural que foi diseñado por un goberno anterior que potenciaba a creación de pistas de pádel e tanatorios. Cando alguén ten razón, hai que dar ya. Perdona de que me estén a decir.